Todo o mundo quere ser galego e non faltan os motivos. Somos o país da Muralla de Lugo e da Torre de Hércules, das Tentolas e do Lacón con Grelos, de Rosalía e Castelao, das Illas Cíes e do Río Miño. Cun país como este, quen non quere ser galego? E os que xa o son buscan perfeccionarse. Pero onde conseguir o título de galego diplomado? Agora é fácil con Collidos nas Patacas. Collidos nas Patacas é un curso nada acelerado para ser galego ou galega sen esforzo. Hoxe, en Collidos nas Patacas, aprenderán todo o que hai que saber sobre o queixo de Arzúa para aprobar o noso curso práctico e nada acelerado para converterse en diplomado galego. Na segunda lección, amosaremos os requisitos mínimos que un galego auténtico debe cumprir nunha visita ás Illas Cíes. Atentos, que son dous dos temas básicos para ser galegos en esforzo. Comeza Collidos nas Patacas. Pode un ser galego sen coñecer a ría de Vigo? E sen probar o viño do Ribeiro? Non é fácil saber por onde empezar, pero hai cousas que son imprescindibles. Por exemplo, saber comer o queixo de Arzúa Ulloa. Atentos todos, que empezamos. Lección primeira. O que hai que saber do queixo de Arzúa. O primeiro que ten que saber un galego é como recoñecer un queixo de Arzúa Ulloa. Por exemplo, o queixo de Arzúa ten o bico levantado como este? Non, este é un queixo de tetilla. Terá a codia así de cor máis ou menos marrón? Pois non, este é un queixo de San Simón. Por exemplo, será así de cor máis oscuro? Non, este pode ser perfectamente un queixo manchego. A ver se o solucionamos e a ver se nos presentan un auténtico queixo de Arzúa. Mónica, ti que é esa que sabes disto, axúdame por favor a identificar un queixo de Arzúa. Pois mira, un queixo de Arzúa sería este. Ajá. É un queixo feito de leite de vaca, moi tenro, con moi pouca curación. O máis importante que tendes que mirar é que teña o sello da denominación de origen de Arzúa Ulloa. Pois creo que agora xa sabemos de que estamos a falar. Clarísimo. En Galicia hai 4 queixos con denominación de orixe. O de tetilla é moi popular, pola súa forma característica e porque se elabora en toda Galicia. O de San Simón procede de Vilalba e a comarca. É un queixo de codia castaña e lixeiramente afumado con fume de bidueiro. O queixo coa denominación de orixe cebreiro procede da zona da montaña luguesa por onde entra o camiño francés. Quizáis é o menos coñecido porque a súa produción é pequena, pero vai a queixo. E por último, o queixo de Arzúa Ulloa. Prodúcese en varias comarcas das provincias da Coruña, Lugo e Pontevedra. É pouco ácido, amareliño e brillante. Imos ver como andan de nivel estes aspirantes ao diploma. A ver se son capaces de dicirnos que queixo é o que están a probar. Libreta de exercicios. Cal destes queixos é o de Arzúa? Temos aquí unha mostra dos 4 queixos con denominación de orixe galega. O tetilla, o Arzúa Ulloa, o queixo do cebreiro e o San Simón da Costa. Imoslle dar a probar a xente a ver se nos sabe decir cal é o Arzúa Ulloa. Este é o de cebreiro. Este San Simón da Costa. E pode ser entre este, creo que é este. Vou non probar, o teu permiso. Por supuesto. Eu creo que este é o de Arzúa. Dime que este tamén pode ser, pero este é moito máis suave. É o queixo da nosa terra. Este é o de tetilla. Este é un queso tetilla. Mira esta xente como controla. O yo é este. Concho, xa pola sin probalo? Sí, sí. Xa sabe. A min este recorda mo de Bama, non sei se é de Bama, pero vamos ese estilo máis ou menos, non? Con denominación de orixe de Arzúa Ulloa? Sí. Xa o color, xa en boca é moi cremoso. Si, é este. Que costume moito este. Con cal dos dous se queda entón? Con aquel, este é o Arzúa Ulloa? Sí, non. Este é o Arzúa Ulloa. É ou non? Pois acertou, xa a primeira. Ai, mira, pai. A ver. De postre sempre o tomo despois de comer unha comida tal. Así solo, sin pan, tamén. O queixo de Arzúa é o mellor que hai. Pois estou en Touro. Touro é un concello da provincia da Coruña, á beira do río Ulla. Estamos nunha das comarcas onde se fai o queixo da denominación de orixe Arzúa Ulloa, nada menos.
O mellor sitio para aprender a facer queixo dos mellores mestres. Benigno, queixeiro do oficio, é a persoa máis indicada para este curso. Bos días, Benigno. Pois xa ves, viña a ver se me ensinabas a facer un pouco o queixo. Non vai haber problema. Pois entón... Estar no mellor sitio. Pois entón, imos alá. Pois venga. Benigno Pereira, queixeiro collido nas patacas. Nino, como o chaman na casa, leva toda a vida dedicada ao queixo. Empezou axudando na queixería familiar e acabou facéndose cargo do negocio. Fan 1,5 millón de kilos de queixo ao ano. Antes de nada, temos que vestirnos adecuadamente para entrar na queixería e traballar. Entonces, precisas un delantal, Teño que poñer un un gorro na cabeza. Perfecto. E tens que poñer estas calzas Unhas calzas nos pés. Mirade, xa parezo un auténtico profesional do queixo. Agora só me falta coller os anos de experiencia que ten Nino. E hoxe empezamos. Imos ao chollo? Pois vamos para dentro e facerte un queixeiro. Pois a ver, cóntame, que é isto que temos aquí? Bueno, pois isto que temos aquí xa é o leite callado, para evitar que determinadas bacterias ou gérmenes patógenos se podan transmitir nun alimento, faise unha pasteurización, e despois añádeselle os fermentos. Os fermentos son os que transforman a lactosa, que é o azúcar do leite, en ácido láctico. Interesante, Nino. Xa temos o futuro queixo de Arzúa posto a andar, pero continuemos coa lección. Imos ver. Entón temos leite, fermentos, e hai algunha cousa máis? Hai o presoiro, ou cuajo, que o que fai é provocar a reacción en cadena de coagulación do leite. Entón, para facer o queixo temos dentro desta cuba o leite, os fermentos, o callo, e agora que é o que temos que facer? Pois mira, o que temos que facer é comprobar se a cuajada está lista para cortar. O importante desto é que nos vai dar unha idea da firmeza da cuajada. E abre con firmeza, entonces témolo listo para cortar. Así está a punto? Para cortar non sei, pero ten unha pintaza. Corta, Nino, corta. Arrancamos, imos cortando en o que chamamos en grau de queixo, e para cada tipo de queixo necesitamos un tamaño de grau tamén adecuado. Pois, para un tipo Arzúa Ulloa, incluso para un tipo tetilla, para un queixo tetilla, facemos un grau moi parecido a un grau de millo. Se quixéramos facer un queixo máis seco, que lonchee e tal, temos que ir a un grau de arroz. O dito, pupilos, a cortar a pasta de queixo ata conseguir eses graus pequenos. Non nos quezades, queremos un queixo 100% de Arzúa. Libreta de exercicios. Cal destes queixos é o de Arzúa Ulloa? Teño aquí dous queixos moi diferentes. Un deles é un queixo manchego e o outro é Arzúa Ulloa. A ver se desta vez dan con el. Este é o galego, ese non. Xa así sin probar, así nada. Penso que sí, a min este pareceme queixo daqui de Arzúa. É máis mantecosos, outros son máis curados. Penso que por eso. Yo creo que es de Arzúa. É por que coñecedes que é de Arzúa? Se con tanta rotundidade. Pero lo compramos habitualmente, aunque no seamos gallegos. Compramos aquí cada año. Yo lo como habitualmente también. Gracias. Están de sorte. Wow. Me gusta mucho. Outro. Gustalle máis este? Yo? Este máis rico? Este es el gallego. Lo siento. Dende Estados Unidos veñeme probar o queixo e ainda me din que sabe mellor o de fora. No, estes aquí duran pouco. Facer un queixo ten a súa arte. Non pensedes que chegar, mesturar e listo. Ten a súa ciencia. Así que mirade ben, que aprender isto é para nota neste curso. Para facer un queixo non se pode poñer o piloto automático e xa está. O factor humano, a habilidade do mestre queixeiro é sempre moi importante, non? Sí, mira, é fundamental porque, claro, non traballas dúas veces co mesmo leite. Entón, o que ten que facer o maestro queixeiro é traballar co tamaño do grau e pode traballar cos tempos. Manejar esas variables é a función do maestro queixeiro para conseguir sempre un queixo nun punto de calidad óptimo. Espero que tomarades boa nota do que acaba de dicir Benigno, porque esta pode ser pregunta de exame. Galicia é terra de queixos. Temos 4 denominacións de orixe, pero non queda aí a cousa. Hai queixeiros que foxen da tradición, como os de Prestes en Vilalba, que presumen de vender o primeiro queixo azul 100% galego. Elaborado co leite das nosas vacas e Penicillium roqueforti. Aí queda iso. Pero non todos os nosos queixos son de vaca. En Castro Caldelas, por exemplo, hai unha cooperativa que o fai con leite de cabra.
E no Rexo, en Allariz, puxéronse a elaborar hai 15 anos o primeiro queixo galego de leite crudo vella. Logo está o requeixo, a primeira forma de queixo que coñeceu o home. Unha tradición que segue viva en varias zonas de Galicia. Ten especial sona o da Capela, na provincia da Coruña, onde o elaboran seguindo a receita tradicional, sen sal. E o das Neves, no sur de Pontevedra, faise cunha mestura de leite de vaca e de cabra, acompañado de mel do país ou de azucre e unha sobremesa exquisita. Agora, por aspiración, o que estamos facendo é retirar soro. Ollo o dato, apuntade todo con detalle, pupilos. O desorado é para retirar a maior cantidade posible de soro á pasta de queixo. Aquí vemos como a mezcla perdeu boa parte do líquido dese soro que lle fomos retirando e o que queda xa é a pasta do queixo. E con isto, Benigno, que é o que imos facer agora? Bueno, pois nós agora o seguinte paso é facer o que chamamos o delactosado. Vexamos, Nino, como dis que é iso do delactosado? Quita a lactosa, non é? Digo, para que me entendas ti perfectamente, Paco, é o mismo que facemos cando queremos desalar o bacalao. Cando queremos desalar o bacalao, botamos a auga fora e o exceso de sal sale para a auga. Bueno, pois aquí imos añadir auga para que o exceso de azúcar, neste caso a lactosa que temos no queixo, salga. Así sí que se entende, o propio dun curso práctico e nada acelerado. Pupilos, isto vai collendo xeito. É para comer xa. Home, podes comelo e deso se trata. Sí, podes coller, sin medo ningún. Un pouquiño. Sí. Eu tamén teño que probar. Está doce, pero está rico, eh? Saque a... Pouco máis. Colle todo o que quieres. Con este leite galego non podía ser de outra forma. Está boísimo, pero faltalle un ingrediente. O sal, fundamental para que o queixo colla todo o sabor dun auténtico Arzúa Ulloa. Agora imoslle botar o sal, non? Si, hai que poñerlle a gracia ao queixo. Imos aló. Venga. Veña, o último ingrediente do noso queixo para dentro. Pero o que sabe disto é Benigno. E eu son un mandao. Eu son un principiante, non sei se será demasiada responsabilidade para min botarlle o sal. Bueno, no. Hasta aí chegamos. A formación que che demos hoxe é suficiente para que salga. Ímolo intentar. Para ser un mestre queixeiro hai que empezar polas tarefas máis sinxelas, como esta. Ou como Benigno, que dende ben pequeno aprendeu a facer este saboroso queixo. Cando as vacas aínda eran ferramentas de traballo, non eran vacas leiteiras, e cando daban un pouquiño de leite, pois miña nai... Como non va ser un bo queixeiro? Se ves de familia queixeira, home, claro que sí. Aspirantes a galegos diplomados, imos ver como vai o noso queixo. Aquí o que vexo é que despois de botarlle o sal, isto xa colleu outra textura e se separa claramente o que é a pasta do queixo do soro. Agora que máis hai que botar aquí? Pois a verdade é que nada máis. Pois se o que temos que facer agora é moldear, imos moldear logo. Tomade boa nota. O queixo comeza a coller forma nestes primeiros recipientes e segue perdendo o exceso de soro. Para moldear, o primeiro paso é facer o que están facendo aquí Beatriz e Inma, meter a pasta do queixo nun molde escurridoiro como este. Ademais, vai nos servir para que solte o soro que aínda lle queda dentro. Como vedes, collidos nas patacas é un curso moi completo. Completo, ademais de práctico. Lembrade, paso a paso seguimos ao detalle a elaboración do queixo Arzúa Ulloa na queixería de Nino. Para probar, imos precisar prestar atención. O propio é que bote unha man, a ver como se me dá. Vas meter que explicar ti como se fai, Beatriz. Temos que coller a pasta do queixo, pasala do molde de escurrido ao molde de prensa. Como se fai? Así, con moito cuidado. Fago eu, solto. Así. E agora que temos que facer con este pano de algodón? Vale. E despois poñemos a tapa. Vou no intentar eu, a ver que tal. A ver, unha punta, outra punta. Ponlle ti a tapa para ver como se fai. Así. Así. E así. Moi ben. E agora... E isto, a prensa. A prensa. Dalle duro, que ti sabes como vai. Atentos, pupilos. Hai que ter un pouco de maña. Xirar, encaixar, así, dobrar... Vaya, voume defendendo. Tamén é certo que non son un experto. Parece que avanzo a bo paso nesta lección de moldear queixos de Arzúa. Non é moi difícil. Agora ben, facelo con tanta arte como a profesora Beatriz seguro que require anos de práctica. Pupilos, papel e lápis. Imprescindible o que ven agora. Acabar de escorrer e darlle forma. Anotade. E agora, unha vez que temos completa a fileira de moldes, hai que darlle o toque máxico.
A presión xusta e necesaria. Vendos así de bonitiños xa me entran ganas de que estean acabados, curados, cremosos, o que se di listos para fincarlle o dente. Estaba ben convencer a Benigno para catalos. A ver, Nino, levamos toda a mañán traballando e eu penso que xa son horas e que merecemos comer un anaquiño de queixo. Pois a modiño, porque aínda ten que madurar. Ven ver como ten que madurar o queixo. Boa razón, mestre. Os cursos a modiño e con boa letra. Coñecelo acabado final do Arzúa Ulloa pode ser pregunta de exame. Oye, aquí dentro cheira que alimenta. E iso que dis que estes queixos aínda non están feitos de todo. Canto tempo de maduración queren dentro da cámara? Pois mira, os queixos, por regulamento, necesitan mínimo 6-7 días. Nós dámoslle sempre un pouquiño máis, 9 días. Estes queixos que temos aquí teñen 2 días, velo na base que está aínda sin curar, e se te fijas, o queixo, cando está fresco, aínda non é mantecoso, o queixo está duro. E poderemos apreciar agora dos queixos que xa teñen 9 días, están listos para salir ao mercado, como xa teñen a cremosidade, e xa lle tuvemos que poñer a banda. Tomade boa nota, o sabor e a textura do Arzúa Ulloa van depender, entre outras cousas, dos días de curación. Mira, Paco, o que che decía, este queixo xa ten 9 días, xa foi amolecendo, foi ablandando, xa ten unha textura típica de queixo de Arzúa. E é o queixo que está listo para salir ao mercado. E ao curado, que che explicaba, bueno, pois xa cambia totalmente o conto. Aquí temos un queixo xa cunha firmeza. Este xa é máis duro, xa é unha textura totalmente diferente. Este é alimento concentrado e condensado. E digo eu, non todo vai ser teoría, teremos que pasar á práctica, este queixo hai que probalo. Bueno, despois de tanto insistir, probarémoslo, Ben. Para comer o queixo, aínda temos que esperar 6 días como mínimo, pero se é un Arzúa Ulloa curado, debemos ter máis paciencia, quere, cando menos, 6 meses. Non todos os queixos son iguais, pero dis que estes dous están boísimos. Teremos que comprobalo. Pois xa estaba esperando eu que chegara este momento. Agora ben, vas meter que explicar ti en que me teño que fixar para catar un queixo de Arzúa. Bueno, o primeiro que temos que facer para catar un queixo de Arzúa é empezalo. Empezalo. Porque se non empezamos, malamente, sacámoslle a etiqueta e a banda e pegámoslle un corte, pode ser así, triangular. Desde o centro hacia fora. E aquí ves xa a masa. O primeiro que facemos é o aspecto do queixo, ves que está mantecoso, con un color pajizo suave e... Está mal que o digas, Seino, pero é que só teño ganas de comelos. Cómese con codia e con todo, sen problema. Eu sí. O sabor, delicioso. Non se pode dicir outra cousa, pero imagino que haberá que apreciar máis detalles. Bocados os que fagan falta. Isto é un vicio, Benigno, isto é un vicio. Non sei se poderei parar. Brindemos polo queixo de Arzúa. Pois habrá que brindar. Libreta de exercicios. Gústanos o queixo de Arzúa? Proban un poquinho de queixo? Probaría vostede un poquinho de queixo? E logo que queixo é? É Arzúa Ulloa. A ver que rico está. Ai, riquísimo. Hola, bons días. Un poquinho de queixo? A ver. Que tal? Rico, como encontras? Moi rico. A xente está hoxe de sorte e non se queren aproveitar. A ver, próbeme aí o queixiño. Salud. Gracias. Que tal, como está? Buenísimo. Moitos aprende sobre o queixo xuntándose con xente que sabe, pero non acabou aquí a lección doxe. Agora estou en Arzúa. En esta vila o queixo é como a muralla para Lugo, todo un símbolo. Estamos aquí hoxe para ampliar coñecementos. Arzúa é ben xeitosa e chea de xente simpática e falangueira, pero o que máis me gusta a min... O monumento á queixeira en Arzúa. Eu amo esta muller, voulle dar un bico. Guapa! Despois dos bicos, toca facer os deberes. Imos visitar unha desas cociñeiras que traballa cada día co queixo.
Pilar, que alegría, muller, canto tempo, que tal está? Paco, benvido á miña casa. Gracias. Queda a tua vida. Pois nada, como sempre, muller, e as pizzas aquí tan ricas como sempre, non? Din que sí. Pila, cociñeira collida nas patacas. Pila leva toda a vida entre fogóns. Traballa dende hai anos por incorporar o queixo de Arzúa Ulloa nas súas receitas. E non se lle dá nada mal. Ela sí que é galega titulada. Que teñen de especial estas pizzas con queixo de Arzúa para gustar tanto como gustan? Home, o queixo de Arzúa, ca cremosidade que ten e a acidede, cubre, derrétese moi ben, non é así empalagoso, non fuerte nos sabores como en Cabrales ou así suaviño. Sí. Entón deixase misturar moi ben con todos os ingredientes. Estáseme facendo a boca auga, Pilar. Teño moitísimas ganas de probala. Xa vin que estabas aquí empezando a traballar cos bolos. Se queres, eu botoche unha man. Pois Ofréceme. Paco, eu creo que sí. E despois probamos o que facemos. Que che parece? Moi ben, pois vamos a poñernos aí a traballar. Se queremos comer pizza, haberá que empezar por preparar a masa. E Pila xa ten traballo adiantado. Imos cortar a masa. Pois mira, vas coller isto. Isto vai ser a pizza que imos merendar. Aí tes. Ti sígueme a min cas mans. Eu vou mirar como o fas ti e intento imitar. Adentro. Adentro, se se che pega, ímola untar na fariña e volvemos. Pegar non se me pega, pero tamén como a ti non me está quedando. Pero eso tamén é difícil. Ai, moi ben, Paco. Está ben? Nin que foses cociñeiro, O cociñeiro non son, pero se dis que está ben, creereicho. Está ben, está ben. De momento, a lección de Pila parece máis ben dun curso para ser italiano, pero non vos deixedes enganar. Un bo galego non se pode deixar levar polas apariencias. Con Pila, as sorpresas van ser máis dunha. Xa poden vir os peregrinos de todo o mundo a probar as nosas pizzas con queixo de Arzúa. Moi ben, e agora que xa temos preparados todos estes boliños, cal é o seguinte paso? Que temos que facer con eles? Pois agora imos estirar e imos metelo un poquinho no forno antes de poñerlle todos os ingredientes. Antes de botar en riba o tomate, toda esta cousa que leva, hai que darlle un poquinho de calor no forno. Estos italianos fan malabarismos coa masa, ti non fas esas cousas, non? Non practiquei nunca. Amasas como se amasou en Galicia toda a vida. Toda a vida, como se fixera pan. Bueno, Paco, pois, a ver, rodala non é tan fácil, pero poñer o tomate con un poquinho de orégano é fácil. A ver como embadurnamos un poquinho. Non sei se será moita responsabilidade para mí. Igual lle boto de máis ou de menos. Non, vas ben. Pero non fagas presión, non arrastra la masa, Ben. Isto non é contigo. Isto non é como pintar o óleo. Non vos riades, que esta arte é máis complicada do que semella. Bueno, Paco, pois ahora ímola levar un poquinho ao forno, un pouquiño, e despois poñémoslle todos os ingredientes. Pro forno, pois. Xa ves que este forno é de barro e por baixo ten aí uns ladrillos de barro. Un minutiño, pouco tempo ten que estar no forno esta masa. E xa podemos traballar con ela. Pois eu creo que isto xa está ben limpo. Temos preparada xa esa base para a pizza. Oi, fíjate, está como ule xa, Pois sí que cheira ben, sí. Non é máis que pan con tomate, pero ten un cheiro que alimenta. Chegou o momento de botarlle os ingredientes á pizza. Ora imos de poñer xamón, podesme axudar, imos a poñer que lle botamos así, por riba de toda a base, non? Sabes que ten así unha vetiña. Poñer xamón é unha boa maneira de empezar case calquera cousa. Ora imos de poñer os canónigos. Canónigos, que son os que lle dan nome. Por riba, erva dos coengos, un pouco de rúcula e algo de noces. Aquí creo que o queixo de Arzúa é un ingrediente estrela non só das pizzas, traballas bastante nesta cociña con este produto. Pois sí, desde unha salsa de queixo para comer con unha ternera daqui da terra, hasta os solomillos en salsa de queixo, o postre, o flan de queixo, tarta de queixo, e todo sempre o Arzúa Ulloa. Primeiro plato, segundo plato, postre. Pois agora collemos o queixo. Teremos que cortalo, verdade? Pupilos, atentos, por fin chegou o momento do noso protagonista doxe, o queixo. Pila acábame de pedir que lle poña o queixo na táboa. Mira que cremosiño. Cremosiño. É que xeito te estou cortando o queixo. A mí non me sai tan ben o corte. Está no punto, Está no punto, non? Notase nos olliños, sabes que o queixo de Arzúa ten que estar un pouco ollado. Ten que ter unha pequena acidez. Aquí os produtos son de primeira calidade, polo que estou vendo. Nos procuramos que a cociña, sempre defendendo o produto galego. Realmente ten unha pinta estupenda. E agora Pila está a punto de desvelarme un dos seus segredos de cociñeira para que a pizza estea perfecta.
Isto como moi delicado polas verduras. O que imos facer, mentras nos funden os ingredientes, é tapala. E iso métese pro forno Ímola tapar. cuberta con este papel de aluminio. Solamente a última hora imos lle dar un golpe de calor. E agora o forno. Imos lle subir a temperatura. E canto ao tempo, aí imos deixar aí... Como 4 ou 5 minutos. 4 ou 5 minutos, pouquinho. Deixa estar. Chegou a hora da verdade. Que ben cheira iso xa dende lonxe. Aquí tes, Paco. Vaya. Espero que disfrutes. Vaya pintaza que ten esta pizza, que va toda para mí. Senta aí comigo que imos comela. Hai que ver que ben cheira este queixo de Arzúa Ulloa nunha pizza, en calquera contexto, sempre cheira moi ben. Para ti ese cachiño, para min o resto, que houve unha papar toda. Pois disfruta, porque podo tomar máis veces, Home, despois dunha clase na que aprendimos tantas cousas como a hoxe, xa estaba desexando que chegara a hora do recreo. Gracias, Paco. A verdade é que as noces lle dan un toque sorprendente a pizza e a rúcula, con este truco de poñerlle o papel de aluminio por riba, queda fresca e queda moi rica, E sabes que? Nos cando éramos nenos, como estábamos na terra do queixo, xa comíamos noces con queixo, comíamos todo con queixo. Tortilla con queixo, noces con queixo, mazás con queixo... Pero pizza con queixo non comía desde rapaces. Pizza non. Tiñas razón. A cremosidade que lle dá o queixo de Arzúa a unha pizza non se pode comparar absolutamente con nada. Creo que debemos brindar por este plato que hoxe nos presentaches. E polo Arzúa Ulloa. Polo Arzúa Ulloa, saúde! Ollo o dato, aspirantes. Para conseguir o mellor queixo de Arzúa, o primeiro é lograr unha boa pasta de queixo. Despois de acadar a pasta perfecta, moldeala e a prensa. Antes de comelo, deixalo madurar uns 6 días e xa temos o auténtico Arzúa Ulloa para comer. Nos probámolo só en pizza, pero hai moreas de receitas nas que gozar do sabor deste fantástico queixo. A verdade é que a de hoxe foi unha clase moi ben aproveitada. Continuamos en Collidos nas patacas, a segunda das nosas leccións deste curso práctico e nada acelerado. Aí vai, que fai un auténtico galego cando viaxa ás Illas Cíes. Atentos todos e todas. Para pasar este curso de Collidos nas patacas con notas, son moitas as leccións que tendes que superar. Para ser un galego de pura cepa hai varios imprescindibles. Por exemplo, que fai un auténtico galego cando vai ás Illas Cíes? Estade moi atentos porque comezamos. Todo o que hai que saber sobre as Illas Cíes. O primeiro que debe facer un bo galego para ir ás Cíes é prepararse a conciencia. Que metería un experto no cesto? De seguro, collería unha toalla, traxe de baño, algo de abrigo, crema solar e unha lanterna se pensa quedar a dormir. Listo para poñer rumbo ás illas. Libreta de exercicios. Raquel xa ten a súa equipaxe, pero que levan ás Cíes o resto dos viaxeiros? Contanos, María. Nas Illas Cíes hai sol, hai praia, hai gaivotas... Pero que levarán as 2.500 persoas que as visitan cada día? Vostedes van a Cíes, non? A ver, págame aquí un sitio, bocadillo de jamón y de salchichón. ¿Sabéis poder prender como esta barbacoa ali? No sabemos, no está sin estrenar. Hombre, nos toca no bingo. Bueno, con crema factor 50 que xa botaron antes, polo que vexo, non? Que non lles queda por aquí un pouco, Pues unhas palas. Si queremos bañarnos hai que calentar antes, si no... Pero non é por nada, pero creo que están sin estrenar. Maquillaje. Ti levas maquillaje? Sí. Madre mía, o sea, completo. Eu non levo máis ca unha toalla, unha empanada e un pastel e xa está. Si este intenta robarme bocata cuando estoy comiendo, pues... Esto para que vale? Nas Cíes para que serve? Para facer fotos. Para facer fotos. Pero vos ides preparadísimos. Saco, sí, madre hombre, mía. por supuesto. Rosa, este é o teu, non? Come aí.
Ve, estas, mira, son de Punta Cana. Ai, son de Bermundo. Sabes, cariño? Ti só levas equipamento de... Yo soy fotográfico. Pouca xente sabía acordar de levar uns carameliños. Ui, co paraguas. Mellor que a crema, non? Este paraguiñas para estar á sombra. Se queda aquí conmigo y no vamos a las CIES. Oh, no. ¿Me deja el paraguas? Are you gonna give her the umbrella? Ah, no, lo siento. Eu tamén o sinto, mo. O único xeito de acceder ás CIES é por mar, así que podemos facelo nunha embarcación privada ou mediante as liñas regulares de transporte marítimo. Chegou a hora de sacar o billete, así que tomade nota e que non se vos escape nada. Hola, Nati. Hola, bons días, Raquel. Que tal? Xa me decidín, hoxe é o día. Bueno, menos mal, xa non teñas un tempo. E aquí estou disposta a sacar o meu billete, que é o primeiro paso para ese curso de que hai que facer para ir ás Illas Cíes. Cales son as preguntas máis frecuentes que che fan os visitantes das Cíes? Explicaréis que poden levar comida ou que poden comer ali, hai varios restaurantes. Tamén explicaréis que a crema solar é moi importante porque, ainda que non o pareza, estamos en Galicia, o vento pega e demais. Chegando sobre as 12, 12:30, o sol pega moitísimo, hai zonas descubertas, é moi importante levar alta protección. E demais, bueno, podense levar varias cousas para xogar na praia, pero é importante saber tamén que é un espazo protegido, entón non poden ir, pois, o mítico con ganapán ou así a pescar, porque non é plan. Sí, sí, pero seguro que pode ir todo o mundo cando queira, Raquel. Fundamental pro curso. Pregúntalle quen pode ir. En canto a foro, pode ir todo o mundo que queira a Cíes nestes meses de verán ou hai unhas prazas limitadas? Como vai isto? Eu comento, o foro son de 2.200 visitantes por día, vale? E 800 campistas. Estás impaciente xa, Sí, claro. Levo guardando un anaco para ir. Nada, pois mira, este é o teu billete para as Illas Cíes, vale? Que luxo! Así sí que dá gusto. Con excursión e todo. Aspirantes, o primeiro, billete asegurado. Pois aquí está o meu billete, pero ollo o dato é que non se vos esqueza. Se queredes ir ás Cíes durante os meses de xullo e agosto, é imprescindible ser previsor. Se deixades o do billete para o último momento, podedes quedar sen oco. Clarísimo. Para ir ás Cíes o mínimo de partida é ir lixeiro. Como é un parque natural, non se permite a entrada de vehículos. Non, tampouco de bicicletas. Tranquilo, que as distancias logo se fan a pé, pero sempre é mellor non levar moito peso. Outro punto que tes que ter clarísimo é acordarte de botar protección solar abondo. Será o reflexo da area branca, pero algúns dos que van ás Cíes volven queimados. E agora, permaneced atentos ao resto da lección. Aínda temos máis cousas que todo bo galego ten que coñecer cando viaxa ás Cíes. Pupilos, anotade o detalles horarios porque é imprescindible subir ao barco para viaxar ás Cíes e dar o curso completo. Chegou o momento, xa estamos neste barco a piques de zarpar rumbo ao paraíso. Non perdades detalle desta viaxe que todo galego de categoría debe coñecer. Ei, Raquel, vai o fresco, Ainda é cedo, muller, e seguramente acabe levantando a néboa e facendo calor. Estásme a dar unha envexa, ti e o resto dos viaxeiros. Que maravilla, de travesía. Con este día da gusto viaxar en barco. De onde sodes vos? Portugal. Do Porto. Son moitos os galegos e os non galegos que queren aprobar esta lección do noso curso nada acelerado. Os galegos sempre fomos uns namorados destas illas, pero dende que o diario inglés The Guardian publicou que a praia de Rodas era a mellor do mundo, aumentaron moitísimo as visitas de estranxeiros. Poucos van só unha vez, case todos os que foron queren repetir, e iso está moi ben para dominar esta materia. É a primeira vez que ides ás Cíes? Sí, eu tamén. A ver que tal. Que ides pasar o día ou quedades uns días? Un día só. Porque levades bastante equipaxe. Sí. Comida. E protección para o sol? Sí. Importante iso. 4,50. Sí me gusta, estás enterada. Seguimos co curso, atentos pupilos, que unha galega como é Raquel vai facer unha manobra de libro. Un galego que se prece quere estar preto do temón do barco. Aí vai, sorte, Raquel! Hola. Hola.
Tes que disculpar o meu atrevemento, xa sei que se diso de que a curiosidade matou o gato, pero non sabes a ilusión que me facía poder entrar aquí nesta cabina e ver como furrula todo isto. Molesto? No, no, para nada. Podo quedar un chisquiño? Podes quedar. Canto tempo levas ti facendo esta travesía diario? 6 anos, veo. Caramba, moito tes visitado as tías logo. Sí, bastante a menudo, sí. E son todos os días iguais navegando esta ría de Vigo ou hai algúns que é máis complicadiño? Sí, hai algúns días que o tempo pois que complica un pouquinho máis a cousa, pero bueno, pero... Hoxe está tranquiliño, non? Bueno. Raquel, que unha cousa estar preto do temón e do patrón e outra ben distinta levar o barco. O certo é que estás a dar as pistas para que os nosos pupilos aspiren a moi boa nota. Que responsabilidade. A ver, pero faime algunha indicación, eh? Sí. E agora? A que teño que atender exactamente? Ahora tens que atender o timón Sí? e o rumbo. O rumbo. O rumbo pois sería aproximadamente os 2,70, entonces se queremos ir para ali, pois habría que levar o barco un poquinho para estribor. E teño que darlle logo para aquí? Un poquinho. Un chisquiño. Vaya, estribor, babor... Deste curso ben se pode sair galego diplomado e case patrón de barco. O rumbo hai que mantelo, hai que poñer o timón dereito. Dereito. Temos unha agulla que indica o ángulo do timón. Pois sí. Bueno, vexo un chisquiño de nevo. A isto levantará, son todas as mañáns así ou hoxe non teremos sol? Como é isto? No, hai sol ¿Sí? seguro. Sí, a niebla está levantando. Antes, hai unha hora había bastante máis, estaba máis cerrado. Como se move isto? É normal ou é que estou levando o barco a deriva? No, o barco vai moi ben. Vai ben. Está levando moi ben, sí. Aí estamos, a piques de chegar ao destino da nosa lección. Lembramos que hai que facer nas tíes para ser galego diplomado. Que tal a travesía, capitán? Pois moi ben, eitos aí ao muelle, que se ve aí onde comeza a niebla. Vale, entón imos ben así, ben Sí, un dirixidos? pouquinho máis, 10 grados máis para estribor. 10 grados a estribor. Bueno, que nivel, que nivel. Bueno, pois xa estamos case chegando. Eu penso, aínda que te agradezo o detalle, que para atracar mellor os expertos, así que devolvo o timón, sí? Moi ben. Veña, pois saímos. De acordo. Disfruta da visita. Claro que sí, ata estudando hai que gozar, patrón. E vos, pupilos, preparados que desembarcamos no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Por onde vas empezar, Raquel? Bueno, estou pensando que o primeiro que vou facer é ser previsora e achegarme ao camping a ver se me fan un oquiño, non sexa que se nos bote en riba o tempo con todo o que temos que facer e nos toque facer noite aquí nas Illas Cíes. Iso é o que querías ti, Pillavana. O que nos interesa a nós para o noso curso é o que precisamos para dormir aí. A ver se atopas alguén que cho conte. Hola, Óscar. que tal, Raquel? Bueno, moitas grazas. Recén chegada aquí ás illas, este é Óscar, o mestre experto que neste curso práctico en nada acelerado nos vai explicar todo o que precisamos se queremos pernoctar aquí nas illas, así que moi atentos. Óscar, encargado de camping, collido nas patacas. Estudou empresariais, pero hai 5 anos Óscar mudou a oficina polo aire libre. Agora encárgase da recepción no camping, onde recibe a diario a 300 turistas. Nas Cíes, Óscar está como na casa. Aquí podes traer a túa tenda, pero tamén podes alugala. Sí, a verdad que ve moita xente aquí que non é campista, sabes? Entón, pois damos a alternativa esta de que podan alugar unha tenda. Sí. Entón, xa non a teñen que montar e, ademais, pois durmen nunha camiña. Comezamos, fai tíos honores. Moi ben. Non ten chave, vale. Abrimos. Sí. Bueno, pero isto é unha suite presidencial, polo menos. Casi. Sei que aquí pois tendes moita xente cada día, xente que mesmo repite ano e ano e ano, non? Sí, a verdad que sí. Home, as plazas están limitadas, solo poden acceder 800 campistas, non? Entón, dende hai uns anos facemos o que son as reservas pola internet. Canta antelación, máis ou menos, nestes meses de verán? Pois mira, por exemplo, para as tendas de aluguer xa están completas desde fai un mes ou así, os meses de xullo e agosto, porque hai pouquiña, sabes? E despois, pa tenda propia, pois cunha semaniña antes, 2 semanas é suficiente. Hai límite de prazas e hai límite de estancia tamén ou cando ven un pode quedar os días que lle pete? Pois 7 días ten como máximo, pero pode prorrogalo, se lle gusta,
pero normalmente aquí 3-4 días é suficiente. Bueno, Óscar, pois xa temos a nosa reserva feita, a nosa tenda de campaña e cal é o kit indispensable de cousas que temos que traer se queremos pasar unha noite aquí en Cíes? Bueno, pois o indispensable, un saco de dormir, algo de roupa de abrigo para a noite, porque é mellor poder refrescar, e despois tamén un repelente para os mosquitos, e opcional, pois os vistes empanados da nai, a empanadiña, po primeiro día. Como somos, sempre acabamos pensando en comida, que está ben, digo eu. Pero antes, imos abrir o apetito. Que tal camiñar un pouco pola illa? Hola, Noé. Hola, Raquel, estaba te agardando. Benvida a Paraíso. Moitas grazas. Por sorte contamos con Noé, que é unha experta na materia e que coñece as illas e todos os segredos que agochan como a palma da súa man. Noé, guía collida nas patacas. Noé visitou as illas antes de nacer. A súa nai era camareira nas Cíes estando embarazada dela. Coñece estas illas e os seus segredos como a palma da man. Tan namorada está delas que as leva tatuadas no corpo. Hoxe recoméndanos unha excursión impresionante. Nos os seguimos ir ao Alto do Príncipe, xa que é o meu sitio preferido en todo o mundo. Se a experta nos recomenda o Alto do Príncipe imos, así que ides tirando que comezamos. Pois veña, que isto é do obrigado cumprimento para todo aquel que visita as Cíes. Por certo, que nas visita? Conta. Que clase de xente demanda facer estas rutas? Pois a verdade é que é xente do máis variopinta. Eu facemos as rutas cos campistas, vale? Sí? Temos desde familias, xente xoven, pandillas de amigos grandes que de repente queren que os acompañe a ver a posta de sol e que lles conte así algún segrediño. É unha dúbida, Noé, que teño eu e que seguro que ti como experta me podes resolver. As illas Cíes exactamente cantas son? Son 2, son 3? Hai moito debate con este tema. Sí, a verdade é que é un tema moi debatido. Sí. A ver, en realidade son 3 illas. O que pasa é que 2 están unidas. Están unidas naturalmente por a praia de Rodas. E logo, país há moitos anos, os humanos, para que fora fácil pasar dunha a outra sen ter que ir pola area, pois fixeron un ponte. Ollo ao dato. En total, as Cíes son 3 illas. A de Monteagudo, a do Faro e a de San Martiño. Sí, oíches ben, son 3. Pero a illa de Monteagudo e a do Faro están unidas por un dique que se construíu a finais do 19. Así que as illas Cíes son 3 ou son 2, segundo as queiras mirar. Camiñar, observar a natureza e tomar a vida con calma son as mellores actividades para gozar das Cíes. Tiramos hacia arriba. Hacia arriba? Veña. Pero quen se encarga de coidalas e mantelas como parque nacional que son? Pois non é o mesmo en inverno que en verán, vale? Sempre é verdad que hai uns forestais que están encargados de que vaya todo perfecto, pero no verán tamén hai unha brigada de incendios durante 3 meses e tamén fan un pouco de mantemento. E o que fan eles é cortalumes para evitar tragedias, e tamén manter a flora autóctona das illas, quitando as especies invasoras, como por exemplo poden ser as acacias. As Illas Cíes foron declaradas no 2002 xunto cos arquipélagos de Ons, Sálvora e Cortegada Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Este é o primeiro e o único espazo con esta categoría na nosa comunidade. E para que sigan sendo un paraíso ao alcance de todos, existe unha norma básica do obrigado cumprimento. O respeto. Toma de nota. Non mates máis co teu tempo, non saques máis que fotos e non deixes máis que pegadas. En todas as illas existen zonas de reserva para cría de aves mariñas que o visitante debe respetar. Os sistemas naturais representativos do parque son os propios das zonas costeiras. A vida vegetal das Cíes está condicionada polos ventos cargados de salitre. A máis representativa atópase nos cantís e nas dunas. Eu quero cumplir, como boa galega teño que facer o roteiro completo, non marcho sen chegar ata o cumio, pero é que mira que subidas. É que tampouco te deixaba eu marchar. Bueno, pero case que albiscamos, que ao final está por ali, non? Sí, en canto un par de pedriñas máis e chegamos. Chegamos. Ánimo, aspirantes, que case sabedes todo sobre un dos camiños das Cíes, os coidados, a flora, e seguro que queda algún que outro segredo. Bueno, pois agora sí que sí, estamos a piques de chegar, pero que curioso, non? Este chan que mesmo parece máis da lúa que das Cíes. Pois sí, pero estamos realmente nas Cíes. Isto debe ser a erosión do vento, xunto coa sal
da auga, pois forma esta especie de buracos que ven, como ti dis, poderíamos estar na Lúa ou incluso en Marte. Pero estamos pisando cíes e o cumio de todo é aquel de ali, non? É aquel. Adiante, que ben te mereces sentarte un ratiño no trono. Un momento, de que trono estades a falar? A ver, como é, que xa teño curiosidade. Roteiro, isto denomínase o Alto do Príncipe, para nós nunca deixou de ser a cadeira da raíña. Ah, e iso Mira, porque... as dúas na sala do trono e Raquel sentada como unha raíña, pois que collan folgos que acaban de chegar ao Alto do Príncipe. O seguinte paso, na nosa lección non pode faltar unha xornada de praia. Serán praias tan caribeñas como din ou seguiremos ante un paraíso 100% galego? Todo isto que vemos aquí é a praia de Rodas. Xa un xornal inglés dixo que esta era a mellor praia do mundo. En unha xornada nas Cíes non pode faltar un bo baño. Que tal? Bien. Que día fermoso que quedou nesta praia, Sí, sí. Como se está dando a xornada de praia? Muy bien. De onde vindes vos? Venimos de Madrid. Yo hace unos 20 años que vine con unos amigos. Vinimos a Vigo, nos dijeron de las islas. Nos acercamos a las islas y nos encantó. Alucinamos con las islas. Atopáchete desta volta unha illa moi diferente a aquela que ti lembrabas? Muy diferente, ¿no? Lo que pasa es que hay mucha más gente, muchos más sitios. Solo me acuerdo que estuviese el restaurante allí del Embarcadero. El Embarcadero lo han cambiado también. Los paseos, yo cuando vine eran de tierras senderos, o sea que ha cambiado algo. Algunhas cousas cambiaron. Cambiaría tamén a temperatura da auga. Bueno, non está tan mal como agardaba, a verdade. Digamos que para un galego está máis ou menos na media. Home, non é o Mediterráneo, pero tampouco está tan fría. Iso sí, a estampa é caribeña, pero cando metes o pé na auga, pois lembras que estás aquí no Atlántico. E é que en as Illas Cíes a cousa é así. As areas son brancas e as augas son frías. E iso é un dato que todo galego que se precie de selo ten que recordar. Así que toma de nota. Se aspirades a boa nota, atentos. A praia de Rodas é a máis famosa das Cíes, pero non é a única. Pregunta de exame. Cantas praias atopamos nas Illas Cíes? Aí vai a resposta. Son 9 praias. E vante conquistar. Con esa area finísima, esas augas tan limpas, e hainas para todos os gustos. A praia de Figueiras, por exemplo, é a preferida polos nudistas. Chamanlle a dos alemáns porque eles foron os primeiros en tomar o sol sen roupa neste lugar. As praias de Bolos e da Nosa Señora son outras das máis visitadas, iso sí. Aquí xa hai que ir co traxe de baño. A menos coñecida é a de San Martiño na Illa Sur, cos piñeiros chegando á mesma area. Bonita, E despois da praia, algo de xantar. E Raquel sabe onde ir. Ten unha cita con César, con todo un veterán das Cíes e cos seus amigos. Hola, César. Hola, que tal? César, dono do bar Collido nas Patacas. Con só 17 anos, César empezou como camareiro no bar do señor Serafín, un dos últimos residentes das Cíes. César rexenta hoxe este mítico bar e atesoura 1000 anécdotas sobre as illas e sobre os seus visitantes. Que, Marci? Traeuche aquí hoxe unha invitada a comer. Hola, que tal, Marcial? Hola, que tal? Encantado. Igualmente. Bueno, vexo que estás xa aquí... Con as manos en la masa. Sí, que temos hoxe de menú? Pues chinchos. Bueno, hoxe César convidoume, Marcial, a comer a túa casa. Imagino que haberá confianza. Hai moitos anos que vos coñecedes xa. Sí, sí. Como 30 años, más o menos. Llevo aquí desde los 4 meses. De verano a verano, todos los años. E non se nos vayan quemar os chinchos. No, Ti no, vaille no, botando unha ollada, non vai a ser que quedemos Tes sen... toda a razón, Raquel. Non vaiades quedarse en aperitivo. Peixe rico que tendes aquí, e ti valo buscar a Cangas porque o de pescar por aquí como está o asunto. Aquí no se puede pescar ahora. No, solo pueden pescar los profesionales, ¿sabes? No es nada.
Pero antes sí, non? Antes sí, antes íbamos aos percebes, íbamos aos misilóns, íbamos aos pulpos, pero ahora xa iso bótase de menos, pero Sí. como non se pode, non se pode. Están a punto. Bueno, pois imos comer, que xa son horas, non? Pois fai os honores, Marci. A ver, pupilos, comer peixe nun parque nacional está moi ben. Cousa diferente é pescalo. Iso queda reservado tan só para profesionais. Vamos. Para converterse en galegos de primeira, hai que saber que as augas batidas das tíes son perfectas para a pesca. Os cantís están expostos ás rompentes. Atopamos mexillóns, polvos, robalizas, nécoras e o premio gordo, o percebe. Nas tíes captúranse percebes de toda a vida, disque uns dos mellores de toda Galicia. Cada pedra ten nome propio. Está a do ruso, a do lago, a do príncipe. Todas todiñas foron bautizadas hai tempo polos homes do mar. Así, sempre sabían exactamente onde estaban. E que dicir das navallas dos areais? Pescadas por mergulladores teñen sona de ser tenras e saborosas. Non sabemos como se lle daría a Raquel o da pesca, pero o de comer é unha materia que domina. E isto hai que comelo cas mans, non? Sí, señora. Sí? Bueno, non queimará. No. Pois imos aló. A ver. Cal é o xeito propio das illas Cíes? Como se fai? Vais esmigando? Sí, Sí? tiras... Así? Así. A ver. Tan vos, Martín? Está bueno. No seu punto. Como lle ten pillado xa o punto, Son muchos años. Hai moitos galegos que aínda non coñecen as illas e veñen por primeira vez ou todo o mundo máis ou menos? No, hai moitos. Sí. Hai moita xente, de feito en Cangas hai moita xente que nunca ve vacíes. Pero iso é imperdoable, porque está a un paso. Sí, Sí, imperdonable, pero é hay así. gente que no, ni tanto de Cangas como de Vigo, que no las conoce. Falando e comendo, pasa rápido o tempo e a Raquel aínda lle queda algo por facer. Como estuvieras conducindo coche. Como estuvieras conducindo... Así que nesta lancha vas e ves todos os días a Cangas a buscar peixe. De lunes a sábado, todos os días. E así véndoa, dende a nosa perspectiva, mesmo parece unha illa caribeña. Vaya, que sorte tes, Raquel. Non sabía eu desta parte da lección. Esta excursión guiada é para sacar matrícula de honra. E xa estamos a piques de chegar ao embarcadoiro e xusto a tempo de coller o último barco. Xa che dixo que chegabas a tempo. Tes razón. Bueno, moitísimas grazas, moito me axudaches e moito se aprende contigo sobre estas illas Cíes. Dende logo, como se nota que o profesorado do curso é de primeira. Eu xa me despido destas fermosas illas Cíes que quedan ás miñas costas, pero repasando, eu penso que cumplín con todos os cometidos necesarios para ser unha galega de categoría nunha visita ás illas Cíes. Para ir ás Cíes, compre prepararse, aspirantes. Gorro, crema, toalla e todo o demais. E compre tamén coller o barco. Nas illas, unha galega aplicada vai darse un baño, ou polo menos molla os pés. Tamén toca descubrir algunhas das paisaxes máis espectaculares das illas, que son moi bonitas. Agardo que vos forades tamén vos alumnos e tomarades nota de todo porque xa estades un chisquiño máis preto de ser uns galegos diplomados.